Vou ler o primeiro capítulo de Memorias dun neno labrego, un libro de Xosé Neira Vilas que para min e para moitos de nós marcou o inicio da lectura en galego. Para nós o galego estaba prohibido, era a lingua que non se podía falar, que nos pegaban na escola precisamente por falala, e moitos empezamos a ler nesto e vímonos reflexados, dignificados neste libro. Por iso, para min, e xa digo, para moitos da miña xeración, da miña época, este significa moito. Eu son Balbino, un rapaz da aldea, como quen dis, un ninguén, e ademais pobre, porque da aldea tamén é Manolito, e non hai quen lle tusa, a pesar do que lle aconteceu por causa miña. No verán ando descalzo, o pó quente dos camiños faime alancar, magoame as areas e nunca falta algunha brocha para espetárseme nos pés. Eroume con noite pecha, ás 2 ou 3 da mañá, para ir cogando, restrebar ou xuntar moños. Cando amanhece, xa me doi o lombo e as pernas, pero o día comeza. Sede, sol, moxardos. No inverno, frío. Ganas de estar arreo ao pé do lume, muiños apeados, faladurías de neves e lobos. Os brazos son como as peteiras para colgar farrapos. Murnas, fridas, dedos sententos. Que saben destos nenos da vila? Eles ignoran o que eu penso mentres boto o corpo un gurrucho de caldo con broa. Ou o que sinto cando estou no monte pingando, aterecido, vendo por entre chuvia unha fantasma bretemosa a cada árbore. A aldea é unha mestura de lama e fume, onde os cans ouvean e a xente morre cando está de Deus, como día madriña. Os rapaces somos tristes, enredamos, corremos tras dos foguetes e aterrimos, pero somos tristes. Temos a pobreza e os trafegos da terra aniñados nos ollos. Eu quixera andar mundo, ir por mares e terras que non coñezo. Nacín e creíme na aldea, pero agora sinto a pequena, estreita. Como se vivise nun cortizo, teño pensamentos que non lle podo contar a ninguén. Algúns non me entenderían e outros chamaríanme tolo. Por iso escribo.